800 alumnos e alumnas procedentes de 10 centros educativos de Vilagarcía deronse cita hoxe no Auditorio Municipal. Todos eles participaron no Festival Reivindicativo con motivo do 25 de novembro impulsado pola área de igualdade do Concello. O obxectivo, tomar conciencia sobre a violencia de xénero. A finalidade deste evento, unha vez máis, celebrar o 25 de novembro, deste caso traballar no ámbito da prevención, que é fundamental traballar neste caso coa rapazada, cos nenos e nenas máis xoves, para prever situacións futuras de discriminación e de violencia. O festival contou con varias partes, con actuacións musicais, intervencións do alumnado e mesmo a presentación dunha enquisa sobre igualdade elaborada entre a rapazada Vilagarcía. Que están amosando actitudes machistas, tamén hai un grupo de rapazas que están precisamente reivindicando os valores das mulleres, respondendo a frases típicas como que as mulleres non saben conducir, ou este tipo de mensaxes tan estereotipados e tan machistas neste caso, dando resposta a ese tipo de mensaxes, non? Hai actuacións musicais, teatrais. Cada centro contribuiu neste festival achegando contidos e propostas. O Concello felicita o profesorado dos distintos colexios á hora de implicar a todo o alumnado. Se queremos unha sociedade máis xusta, máis igualitaria, é fundamental partir dende a base. E dai a importancia deste tipo de actuacións e, sobre todo, tamén o traballo que fan, como dixen, neste caso, os mestres e mestras ao longo de todo o curso, precisamente fomentando este tipo de valores. O festival forma parte da programación deseñada este ano polo Concello de Vilagarcía polo 25N, o Día Internacional da Eliminación da Violencia contra a Muller, un programa que este ano pon o foco no sector da automoción e que culminará mañá coa habitual lectura do manifesto dende Rabella.